Estamos, muy bien. Pues vamos a empezar. Bueno, pois moi bons días a todos e a todas e moitísimas gracias por estar unha vez máis aquí para cubrir esta rolda de prensa que sempre facemos con posterioridade á celebración da Xunta de Goberno que ten lugar ordinariamente os luns a primeira hora da mañá. Ben, concretamente eu, como neste caso vamos a facer unha pequena variante, se vos parece, vou explicar en primeiro lugar, lóxicamente, o que é os acordos da Xunta de Goberno, logo vou facer, que creo que merece a pena, unha pequena referencia, por suposto, a amplitude que logo vos queirades, sobre a modificación de crédito que vamos a levar, se adiantamos, e que vamos a levar a comisión do vindeiro mércores, porque, lóxicamente, entronca directamente con que é o obxecto da roda de prensa e con que é o obxecto de atención aos concellos, fundamentalmente tamén entidades, e, por suposto, despois xa quedou a disposición vosa para calquera cousa que estimedes preguntar. Bueno, concretamente, centrándonos no primeiro dos apartados, a Xunta de Goberno celebrada hoxe, pois, tuvo un habitual apartado de concellos e tamén neste caso o apoio ou a materialización do programa estratégico, neste caso o fomento do deporte, como é o esquío, o que tamén farei referencia. No apartado das cuantías, pois 681.000 euros, é dicir, preto de 700.000 euros mobilizados que chegan a 10 concellos e ademais xa digo do programa Esquío de fomento do deporte, neste caso do esquí e de apoio á infraestructura, á estación de Manzaneda. Bueno, actuacións en infraestructuras, en servicios municipais, en eficiencia e deporte base para seguir cooperando cos concellos como sempre engordándose a igualdade de oportunidades en todos os recunchos da provincia. O de sempre, despois de escoitar, priorizamos e despois resolvemos con feitos concretos, con aportacións concretas, efectivamente, ás peticións dos concellos. Investimentos concretos, efectivamente, que facemos. Bueno, pois, primeiro, destacar algunhas cuestións importantes. Por exemplo, en Maside, dentro dun apartado que tamén logo me referirei na modificación de apoio a infraestructuras deportivas, neste campo a campos de fútbol, neste caso a campos de fútbol, pois temos un investimento global de 250.000 euros na renovación do céspede e mellora do alumeado do campo de Maside, que, quero aclarar, xa está executada, xa estaba aprobada, pero había algún problema de axuste administrativo que se resolve, felizmente, e se dota desta cantidade que era comprometida para levar a cabo unha actuación que xa está en funcionamento, non? Simplemente, pois eso, indicar que non é un incremento de gastos, senón poñer orden administrativa en algunha discrepancia que había aí. Logo, en outros axudas a concellos, pois temos o Concello de Avión, 60.000 euros para a renovación do alumeado público e tecnoloxías TICs, Boborás, a Bola, tamén 60.000 euros para espacios e apertura de viarios, Castro Caldelas, 40.000 euros para pavimentación, Maceda, 25.000 euros para iluminación, San Xoán de Río, 48.000 euros para a mellora de firmes, a Veiga, 50.000 euros para saneamentos e infraestructuras, e Vilar de Barrio, 37.000 euros para viarios municipais, vale? Algunha modificación de achega os plans provinciais de cooperación ao Cooperou, nos concellos de Boborás e da Mezquita. Bueno, teño os datos todos e aí non vamos a deteñer normais porque están todos claros na nota de prensa, nos dos datos que se dan efectivamente para todos. Quero referirme a un programa como é o Esquío, un programa que ten unha doble finalidade, non? Ten a finalidade, evidentemente, de apoio ao deporte base,
apoio neste caso ao esquí, porque é algo propio, somos a provincia que temos a única estación de montaña do noroeste, e por tanto tamén un apoio á propia estación de montaña, xa que con este programa garantimos evidentemente a presencia de máis de 1000 nenos e nenas durante prácticamente 3 meses, e isto lle supón unha carga de traballo e supón uns ingresos importantes. Tamén quero indicar esta chega que supón 102.000 euros para máis de 1000 nenos, co cual non hai, porque en algún momento recordamos que siguen os plenos que se había falado de dispendios, pois, bueno, o programa costa 102.000 euros e son 1050 plazas. O sea que creo que é un programa realmente moi acaído e un programa cun coste moi pequeno para chegar a tantísimos nenos e nenas da nosa provincia. Tamén indicar que nos últimos anos este programa ten experimentado un crecemento do 45% na financiación do mesmo. Como decíamos, son 1050 plazas de nenos e nenos de toda a provincia, contribúen a distribuírse, mellor dito, en 10 quendas, garantindo o acceso desde todas as comarcas. As plazas, como é xa habitual, esgótanse en pouquiños días. Ademais, este ano incluímos plazas para persoas con discapacidade, con plazas inclusivas, e tamén que foi unha novedade, e as actividades que remataron o 25 de marzo, co cual lle demos unha carga de traballo importante á estación, apurando. Ademais, neste caso, tuvemos a sorte de que si tiveron neve a maior parte do tempo que estiveron ali, co cual realmente cumpliuse os obxectivos: igualdade de oportunidades, apoio ás familias, inclusión e cohesión territorial, porque afecta a todas as comarcas da nosa provincia tamén. Bueno, dito isto, que é o obxecto da Xunta de Goberno de hoxe, pois eu quería referirme, por menos facer unha semblanza do que vai a ser estas das ideas fundamentais respecto á modificación de crédito de abril que vamos a levar a cabo o próximo 30, que presentaremos este mércores na Comisión de Facenda desta Diputación. Bueno, vamos a levar a cabo 2 expedientes por valor de superiores a 20,2 millóns de euros, desglósanse en 12,8 millóns de euros de cooperación cos concellos, que serían 13,8 se sumáramos a mancomunidade que reciben 1 millón, pero bueno, directamente 12,8 millóns de euros para os concellos, ademais de 7,2 para a colaboración con entidades. Eu quero aquí referirme a unha cuestión importante. Recordan vostedes que cando aprobamos os orzamentos, ese que falamos do Cooperou, cando aprobamos no ano 23, empezamos con 17, con 18 millóns, e este ano foron con 19. Bueno, recordan que este ano, ademais, se pediu, neste caso, por parte da oposición, un incremento sempre do Cooperou, que se traduciu nun acordo, nun compromiso por parte do equipo de goberno de incorporar 2 millóns máis do que suman, vamos, nesta modificación. Bueno, pois esta modificación incorpora eses 2 millóns de euros, por suposto, pero chega a 12,8 millóns de euros directamente para os concellos, é dicir, que este ano solamente entre os 19 millóns de euros que figuraron no Cooperou nos orzamentos e estes 12,8 millóns, xa non vou poñer 1 millón de euros da mancomunidades, que tamén se benefician directamente os concellos, que serían 13,8, pero bueno, con 12 millóns de euros con tal, estamos nun total de prácticamente 32 millóns de euros, moi por encima do que se pedía, incluso por parte de algunha forza, que eran 22, estamos 10 millóns de euros por enriba. E tamén podemos dicir que solamente, e a falta todavía da modificación que se poida, que tradicionalmente
se fai en outubro como consecuencia da liquidación por parte do Estado dos orzamentos e un maior aumento de ingresos por parte da Diputación, a salvo desa, sin contar esa, estaríamos estando nunha cantidade superior aos 32 millóns de euros directamente para concellos que igualan prácticamente ou superan todo investido no pasado mandato en transferencias directas a concellos. Nun ano, 32 millóns de euros. En todo o que vai de mandato e a falta desa posible modificación de outubro, bastante probable, estamos en 102,5 millóns de euros 102,5 millóns de euros que inxectamos directamente en concellos. Xa digo, non conto nin as mancomunidades, directamente en concellos. Por lo tanto, creo que os números falan por sí mismos e creo que si algunha inyectado a todos os concellos, universal, evidentemente é prácticamente todo, incluso con criterios obxectivos ou unha enorme parte con criterios obxectivos, máis do 80% con criterios obxectivos universales. Ben, nesta modificación que lle contamos, temos 12,8 millóns de euros que permitirán case 300 actuacións municipais, as que nos piden os concellos, lóxicamente, as que nos piden os concellos van desde arranxos de camiños, eficiencia enerxética, actividades culturais, recreativas, pero tamén reparación de infraestructuras locais danadas polos incendios forestais no pasado verán e polos temporais deste inverno. A destacar algunhas cuestións importantes, por exemplo, seguimos cunha línea estratégica deste mandato, como é o cofinanciamento da construción ou reforma de residencias de maiores ou centro de día, que sabemos que levamos un acordo ca Xunta de Galicia. Bueno, pois inxectamos outros 750.000 euros e, por tanto, xa superamos ampliamente, superamos os tres, estamos chegando a preto de 4 millóns de euros para este obxectivo en todo o mandato, para este obxectivo que está facendo que se estén construindo ou se vayan a construir moitas residencias ou centros de día. Concretamente faláramos de 16 que agora se incrementan todavía con novas, como unha cantidad para Baltar, para Calvos de Randín e para Xunqueira da Ambía, que era para pagar unha última aportación, e tamén 300.000 euros para o acondicionamento de contornas de centros de residencias de Piñor e de Padrenda. Infraestructuras deportivas, outro apartado estratégico evidentemente deste mandato, e que recibirá 1,4 millóns de euros para actuacións en campos de fútbol de 6 concellos. Estamos chegando a unha cantidade importantísima, entre 10 e 12 concellos que se van a ver beneficiados por esta actuación, tamén para o polideportivo, neste caso de Barbadás, que se estaba comprometido no anterior ano, e que a aportación deste ano terminaríase ou permitiríase levar a cabo unha modificación moi importante tamén en Vilamarín. Conservatorios de música, 250.000 euros. Mantemos ese acordo co que iniciamos a primeira modificación deste mandato. Todos os conservatorios de música non profesionais evidentemente reciben 50.000 euros cada un e temos 250.000 euros. Apoios GES, 480.000 euros, prácticamente 500.000 euros. Ollo, isto é a maiores da contribución que fai a Diputación os GES, que é 1.500.000 euros. Estamos falando de prácticamente 2 millóns de euros para apoio aos GES. Única Diputación que apoia os GES deste xeito. Non hai ningunha que die esta cantidade de diñeiro para os GES. Primeiro, ningunha ten 12, ningunha, porque nós temos completo o grupo municipal, o mapa provincial, e segundo, a maiores da cantidade que aportamos, que supera 1.500.000 euros fruto do convenio que a Xunta de Galicia, a maior deso aportamos esta extraordinaria que empezamos o ano pasado de 40.000 euros por concello para os 12 GES, e son 480.000 euros, prácticamente medio millón de euros máis. Pero tamén seguimos apostando, porque se dice a veces, ven que hai manifestacións convocadas, cousas que non acabamos de decir que non facemos nada. Bueno, pois tamén van 100.000 euros para a primeira fase
da base de protección civil de Laza, un lugar emblemático nas emerxencias en Galicia e desde logo en Ourense. Tamén apoiamos a Asociación Provincial de Agrupación de Voluntarios e estas asociacións efectivamente. E tamén, entre outras cuestións pois así relevantes, non hai que ser exhaustivos, pois van 100.000 euros para o acondicionamento da Museo do Entroido. En definitiva, unha aportación moi importante, como digo, para os concellos, a que se convirte en cantidades históricas tanto a nivel anual como, por suposto, a nivel de mandato, onde, xa digo, se superamos a estas alturas os 100 millóns de euros de transferencias aos concellos. Os datos están aí, todos os concellos teñen os seus datos, e se alguén pensa que non son así, non habrá ningún problema en contrastalos pormenorizadamente. Pero tamén facemos unha modificación de 7,2 millóns de euros para preto de 270 actividades en materia, aí o que decimos entidades, aí van desde entidades empresariales, entidades do ámbito social, de medio rural, de medio ambiente, mobilidade sostible, cultura, deportes, importante. E despois o que decíamos, que non computei na aportación aos concellos, pero que ten unha repercusión directa nos mismos, que é 1 millón de euros que se lle dá ás mancomunidades, que tamén repercute, obviamente, directamente nos concellos. Pero, concretamente, fíxense, ademais, que destaca, por exemplo, recordan que falábamos na pasada rolda de prensa, falábamos de fondos europeos, non? E falábamos de que o outro día contratábamos as asistencias técnicas daqui de Ourense, Ourense Sur e Valdeorras, e decíamos que había tamén, ademais, o Pai de Monterrey, pois van aquí os 500.000 euros que nos pediron que se unirán os 500.000 euros comprometidos para o ano 27 para cofinanciar ese plan de actuación integrado Futuro Verde do Alto Támega, como se denomina, para concellos das comarcas de Monterrey e Consofrieiras, que son concretamente Castrelo do Val, Cualedro, Laza, Mezquita, Monterrey, Oimbra, Ríos, Verín e Vilar de Bosa. É dicir, nós tamén cumplimos coa cofinanciación que nos solicitaron para que se poida levar a cabo unha inversión que de executar totalmente tamén chegaría aos 10 millóns de euros. Por lo tanto, aproveitamos lóxicamente as posibilidades que nos dá Europa, aproveitamos, cofinanciamos estas actuacións e entre os tres pais favorecemos a inversión na nosa provincia de 30 millóns de euros, nos que a Diputación ten un papel importante de cofinanciación, en outros casos de tramitación, mesmo de tramitación e aprobación, dependendo en cada caso como os promotores decidiron facer. Bueno, en definitiva, un día importante, unha semana importante para seguir neste obxectivo que non é outro que facer con datos concretos, con inversións concretas, que todos os concellos da nosa provincia poidan desenvolver as súas inversións conforme consideren máis prioritarias e levar a cabo eses programas importantes que tamén levamos a cabo. Escoitamos, por tanto, os concellos, evidentemente deixamos esa autonomía que deben ter, porque son entidades maiores de idade que saben perfectamente determinar cales son as súas necesidades e, por suposto, resolvemos con feitos e, sobre todo, con cantidades concretas esta circunstancia. Por lo tanto, isto é, entendemos, que apostar por a provincia, isto é cohesionar territorialmente esta provincia, isto non é unha mera proclama, isto realmente son decisións que confirman este obxectivo que hoxe aprobamos. Por a miña parte, na primeira intervención, nesta intervención, non teño nada máis que engadir, quedo a disposición de vostedes como sempre e moitas gracias por adiantado. Bueno, pues ustedes dirán. Bueno, non, si xa conta con apoios para sacar isto adiante, está falado... Está falado con todas as organizacións. Eu sempre recordan que na miña última intervención, cando falábamos de que normalmente as modificacións anterior non tuvo ningún voto en contra, eu non sei se esta terá ou non, pero entendo que hai unha sólida maioría, obviamente, porque está falado e está consensuado en boa medida, por a miña parte, desde logo, como sempre, está trasladado a todas as forzas políticas, e a partir de aí, pois sí que temos os apoios suficientes para sacalas adiante, por suposto, pero eu espero que o fagamos con máximo consenso.
Non significa que estén de acordo en todas as partidas, tamén xo sabremos, pero bueno, na maioría sí. Preguntar por os bombeiros comarcais. Sí. Non remata. Que siguen pendente de unha xuntanza na que quedan de dar discusións con o informe de intervención. Non sei se hai unha data confirmada para ese encontro. E, bueno, que saída se pensa dar este conflicto? Bueno, eu xa falamos varias veces. Primeiro, houve xa a reunión técnica, porque estamos falando de cuestións fundamentalmente técnicas, e houve a reunión técnica e efectivamente se está ultimando o informe, se lle dará próximamente unhas datas. Se non recordo mal, a reunión tuvo lugar fai 8 días, o informe está se ultimando e, por lo tanto, pasaremos. Pero, bueno, eu analizando as reivindicacións, o de conflicto chamaría yo de discrepancia no entendemento por a parte deles. Eu sigo dicindo do que se nos día que non cumplimos. Bueno, o incumplimento é un cumplimento de carácter económico referido ao cobro dunhas guardias, no que hai unha discrepancia entre intervención e eles, se se poden pagar guardias a persoas que non fixeron esas guardias. Eso é a discrepancia económica. Outra discrepancia económica é incluir pois o 2,5% a persoas as que se lle incrementou no convenio colectivo firmado o ano pasado, en algúns casos hasta un 27%. E de logo falaban de medios. Os medios, pois, era a creación dunha bolsa de sustitucións que está plenamente operativa, da que se está facendo uso, e por outra parte da incorporación de 17 novos efectivos ao consorcio, que tamén está en marcha, está pendiente da publicación da lista de admitidos e excluídos, cunha participación de unhas solicitudes que superan ampliamente as 200 persoas que solicitaron formar parte destas pruebas. Por tanto, creemos que todas as reivindicacións están en marcha e agora pues, lle dará este informe e se les citará. Entón, que ten sentido que sigamos haciendo esta medida de Eu non o sei. Eu acabo de contestar as demandas que les fixeron públicas. Acabo de contestar unha por unha. Si teñen a folga, isto yo trasladamos eles, e les saben perfectamente a discrepancia que hai no das guardias, saben a discrepancia que hai respecto do diñeiro, e o resto, a bolsa de interinos está constituída, está se tirando dela, e a outra foi convocada, está pendente de que salga a lista de admitidos e excluídos. Eu hasta aí é o que lle podo decir. Eu agora que convoquen, o sea, decidirán eles se convocan, o sea, se manteñen ou desconvocan a folga. Pero bueno, estamos, en todo caso, estamos dialogando, estamos ultimando informes e lles citará para darlle traslado do mismo. Espero que non. Espero que non e deseo que non, porque obviamente esa situación, desde logo, creo que eles mesmos se viron avergonzados dunhas reclamacións. Son todas xustas, todas que se queiran plantexar. A forma de facelas xa discrepamos moito, desde logo facelas causándolle un perxuicio ao erario público, creo que non é a maneira de facelo, e estou seguro de que non vai a volver a repetirse. Que máis? Nada máis.